Que tal, como están? Benvidos un día máis ao noso preguntoiro. Seguimos a entrevistar os nosos representantes políticos nesta semana. Hoxe imos conversar das últimas novidades, dos temas que nos ocupan nestes últimos días co voceiro do PP, con Agustín Hernández. Agustín, benvido, moi boas. Hola, que hai? E os temas que nos ocupan son, e nunca mellor dito, esa casa Ocupa, que foi desaloxada na rúa da Algalia de Arriba, ese edificio que estaba ocupado por un colectivo, por escarnio e maldicer. Houve unha intervención policial e dende un primeiro momento, como xa temos falado ao longo destes días, dende un primeiro momento o alcalde mostrouse en desacordo con ese desaloxo que estaba ordeado xudicialmente e tamén se mostrou en desacordo coa intervención policial nas manifestacións que se produciron posteriormente a este desaloxo. Dende o PP estaban moi sorprendidos con esa actitude ou con esa posición que tomou o goberno local, pero non sei que foi o que máis lle chamou a atención desa reacción por parte do goberno. A verdade é que a posición do alcalde, para nós que coñecemos o que ten detrás o señor Noriega, o que esconde tras esa faciana aparentemente amable, aparentemente institucional, pois non foi unha sorpresa. O que sí que resulta unha sorpresa é que pois o alcalde amose a súa indignación dicindo que é inaudito que alguén afirme que as súas declaracións, a súa actitude, pois non foi precisamente favorable a tentar baixar a tensión e os problemas que surdiron en Santiago de Compostela o pasado martes. É evidente que esa tibieza do alcalde, esa actitude do grupo que sustenta o goberno en minoría ao respecto de xustificar o injustificable, ese posicionamento do señor Noriega ao respecto de situarse ao marxe da lei, lóxicamente, pois deu alas a esas persoas que claramente pois actuaron ao marxe de calquera comportamento razoable o pasado martes. É evidente que houbo episodios de violencia contra as forzas de orde público, é evidente que houbo unha actuación absolutamente injustificable de moitos manifestantes que pois utilizaron pedras, botellas, calquera elemento para pois tentar pois atacar as forzas de orde público. É inaudito que alguén pois afirme que a actuación da policía non estivo acorde coa gravidade dos feitos. Obviamente, cando temos 6 policías feridos, é evidente que houbo unha actuación absolutamente injustificada deses manifestantes con capucha, manifestantes que tiñan pois documentos en relación coa súa posible detención, polo tanto, alguén tiña claro que esas persoas ían actuar en contra da lei, non? Creo que o que aconteceu o pasado martes en Santiago é prácticamente o que acontecía no País Vasco cando falábamos de Cale Borroca. Foron persoas organizadas tentando pois atacar as forzas de orde público, e o que é inaudito é que o grupo que sustenta o goberno e que o propio alcalde cuestionen a legalidade, porque non temos que esquecer que aquí o que temos en riba da mesa é unha propiedade privada ocupada por unhas persoas que realizan actividades fora de calquera control, facían tatuaxes, según parece, servían bebidas. Existe unha páxina web donde, pois, por exemplo, eses organizadores, esa asociación, pois trasladaba as normas para utilizar, por exemplo, barrís de cerveza. Bueno, é curioso, todo o marxe da lei, todo en B, todo sin ningún control. Que houbera acontecido se tivéramos un incendio cando ese local estivera cheo de xente, un local, por certo, que non era da súa propiedade, que estaba ocupado, por tanto, o propietario no exercicio do seu dereito á propiedade, pois solicitou a intervención da xudicatura, un xuíz decretou ao peche dese local e ao desaloxo desas persoas. Por certo, non se trata dunha familia en risco de exclusión, non se trata dunha familia que non tiña un fogar, non, era unha actividade económica ao marxe da lei, e resulta inaudito que un goberno municipal pois dea soporte a unha actuación ilegal. Obviamente,
eso ao final ten unha repercusión, e é que as persoas que están ao marxe da lei consideran que parte das institucións están apoiando esa actuación ao marxe da lei, e obviamente nos denunciamos que o Concello de Santiago non pode estar apoiando aqueles que están ao marxe da lei, e, polo tanto, o alcalde de Santiago ten que rectificar, ten que solidarizarse coas forzas de orde público e ten que velar porque Santiago sexa unha cidade que respecta a lei, obviamente. Esta mañá, precisamente, o seu compañeiro, o concelleiro Alejandro Sánchez Brunete, cualificaba a Martiño Noriega, o alcalde, de señor feudal, como que quería controlar todos os estamentos, a xustiza, as forzas de seguridade. Vostedes confían en que el puidera rectificar en algo as súas palabras, ou cale un pouco as súas expectativas con respecto a este asunto que se foi agrandando cada vez máis, non? Bueno, o señor Noriega móvese entre o victimismo e a prepotencia. El considera que é víctima dunha confabulación ao respecto de que o obxectivo da delegación do goberno, o obxectivo do resto do mundo é tentar visualizar que Santiago ten problemas como consecuencia de que ele está na alcaldía, pero que non reflexiona o señor Noriega é que o alcalde é o responsable da seguridade dos seus veciños, e obviamente, se existe unha actuación que non é legal no Concello, o primeiro que ten que denunciar esa actuación é o alcalde, o primeiro que ten que apoiar as forzas e corpos de seguridade do alcalde da cidade é o alcalde, e, polo tanto, o alcalde tivo unha oportunidade de rectificar na Xunta de Voceiros que foi convocada o pasado mércores a instancias do Grupo Municipal Popular. Nos trasladamos ao alcalde un posicionamento claro ao respecto do respecto a calquera decisión judicial, do apoio ás forzas e corpos de seguridade do Estado e do respecto á propiedade privada, lóxicamente, vinculación baixo as premisas do marco xurídico existente no Estado español. O alcalde negouse a debater, negouse a asinar ese apoio ás forzas e corpos de seguridade do Estado e ese acatamento ás decisións judiciais, e, polo tanto, o alcalde quedou retratado nesa Xunta de Voceiros, igual que quedou retratado o portavoz do BNG, que tamén negouse a asinar esa declaración, e tamén, por certo, quedou retratado o portavoz do PSDG, que dixo que tiña que consultar o contido desa declaración. Home, a verdade é que Agustín Hernández, eu non teño que consultar con ninguén si estou de acordo co respecto á legalidade vixente, co respecto á Constitución e, por suposto, en relación co apoio ás forzas e corpos de seguridade do Estado e o respecto á propiedade privada no marco do Estado español, non? Eso creo que é unha obviedade e, por tanto, a verdade é que na Xunta de Voceiros celebrada o mércores eu sentíme absolutamente só frente a un alcalde que non respecta a lei e frente a o resto da oposición que tamén amosou unha tibieza ao respecto dun posicionamento claro, por exemplo, no apoio de funcionarios públicos que cumpriron co seu traballo, que cumpriron coa súa obriga de tentar trasladar a Santiago a seguridade que sempre tivo e que eu agardo que teña sempre, a pesares das actitudes absolutamente sorprendentes do señor alcalde, non? Ese un documento do que vostede fala que presentaban onte precisamente nesa Xunta de Voceiros e que non foi apoiado por ningún dos grupos. Digo que é un documento que van levar finalmente ao pleno, ao vindeiro pleno, como unha proposición. Pensan que alguén vai cambiar de opinión? Recordamos que ese documento leva 3 puntos, que é o respecto á propiedade privada, o recoñecemento ao traballo da policía, dos corpos de seguridade, e o respecto ás decisións xudiciais. Bueno, que pensa que vai pasar con esa proposición? Agardamos con interese o posicionamento. Nos creemos que esta é unha cuestión innegociable, son 3 puntos clarísimos que os diferentes grupos manifesten se están de acordo ou en desacordo. Creo que neste tema é un tema suficientemente importante como para que non teña ningún tipo de matiz. Non obstante, antes diso, tamén temos solicitado a celebración urxente dunha xunta de seguridade local, puesto que creemos que o alcalde, se é que está tan molesto coa delegación de goberno, pois sería unha ocasión espléndida
para que traslade esas protestas aos propios mandos policiais, aos propios responsables dos corpos de seguridade do Estado, e tamén gustaríame que o alcalde aproveitara nesa xuntanza para trasladar a súa solidaridade cos familiares e cos propios policías que foron feridos pola actuación absolutamente salvaxe desas persoas que pois non admiten adxetivo, pero que absolutamente coa súa actuación pois racharon coa tranquilidade dos veciños e das veciñas do casco histórico pasado martes. O certo é que moita xente, como decimos, levamos todos estes días falando deste desaloxo e da repercusión que tivo, finalmente moita xente preguntarase un pouco pero que pasou, que ten de especial esta situación, porque é certo que non é a primeira vez que se produce un desaloxo dunha casa que está ocupada ilegalmente. Non sei se pensa que isto se foi agrandando, como dicía eu antes, ou se tivo máis repercusión a raíz dese malestar manifestado polo goberno local, neste caso. Esa posición contraria, non, a este desaloxo. É obvio que esa tibieza, esa xustificación do que non é xustificable por parte do alcalde e por parte de concelleiros e do propio Compostela Aberta, lóxicamente, pois agrandaron o problema e engadiron moita gasolina ao fogo desas persoas que non respectan a propiedade privada. É que aquí o que temos que reflexionar é do que estamos a falar. E estamos a falar dunha propiedade privada, dunha persoa que ve como esa propiedade privada é ocupada por unha actividade absolutamente opaca, unha actividade en negro, unha actividade fora do control, unha actividade que non ten ningún sometemento ás condicións do resto das actividades da cidade, non ten licencia de actividade, non ten control respecto do aforo, por exemplo. Que acontecería se tivera lugar un incendio nese local cheo de persoas, non? A verdade é que é sorprendente que a persoa que ten que velar polo cumprimento da legalidade na cidade, que é o alcalde, xustifique pois por escrito, Compostela Aberta xustifica por escrito pois actividades culturais, entre comillas, fora dos canles oficiais. Home, resulta sorprendente. O lóxico sería que se o alcalde considera que esas actividades que tiñan lugar nese local eran de interese para o concello, pois que ofertara unha ubicación alternativa, pero obviamente o que non é de recibo é que alguén colla a luz pública, colla a auga do servizo público, monte un negocio, teña unha páxina web, un domicilio que non é seu, ocupe unha propiedade, o propietario, despois dun longo proceso, pois recupere esa propiedade e ao final o goberno municipal pois criminalice o propietario dese local. É que resulta, cando menos, inaudito, preocupante, porque que seguridade xurídica poden ter aqueles emprendedores, aqueles propietarios do noso concello, cando a autoridade municipal, a principal autoridade do concello, que é o alcalde, pois xustifica a ocupación ilegal, o asalto a unha propiedade privada. Teño ninguna dúbida que ningún concelleiro do goberno pois deixaría a súa vivenda para que calquera poidera facer calquera actividade nela. É evidente que eso non é razoable, e, polo tanto, pois, penso que o alcalde debería reflexionar ao respecto da súa atitude. Pero probablemente o que acontece con este episodio é que os cidadáns poden comprobar a verdadeira faciana do señor Noriega. Probablemente ao revés do que aconteceu con eses manifestantes que ían coa cara tapada, pois agora, con este episodio, o señor Noriega destapou a súa verdadeira cara. É a cara dun verdadeiro antisistema que está na alcaldía e que cando acontece algún episodio como este, pois non pode deixar de mostrar a súa verdadeira cara de persoa que non respecta o sistema legal existente no noso país. Ben, pois, como avanza o tempo, imos deixar este asunto do desaloxo, queda perfectamente explicada a visión por parte do PP. Imos co servizo da hora do guindastre, outro asunto do que tamén temos falado moito, pero finalmente a xustiza ven de indicarlle ou de obrigarlle ao Concello a que lle outorgue o contrato deste servizo a Doal, a empresa Doal, porque sabemos que a empresa que está agora mesmo prestando servizos e Texaparque cometera unha irregularidade, tiña que deixar ese contrato. Isto ven a botar por terra, podemos dicir, ese proceso de municipalización que tanto temos analizado.
Que pasa agora? Para vostedes, como hai que encamiñar agora esta situación? Ou que ven a significar este... Estamos no último, que non o derradeiro episodio dunha charlotada na que o guionista é o señor Noriega. Eu non teño ninguna dúbida ao respecto de que a persoa máis contenta coa resolución judicial ao respecto de dar o contrato da obra e do guindastre a Doal é o señor alcalde, porque o señor alcalde tiña claro que escolleu un camiño que non tiña saída lóxica nin saída razoable. A partir disso estivo agardando a que acontecera algo para logo despois situarse nese discurso onde o señor Noriega adoita estar, que é o discurso do victimismo. Nos tentamos facelo, pero non acadamos o obxectivo como consecuencia das resistencias dos poderes fácticos da cidade. Non? Ese é o discurso onde o señor Noriega está cómodo. A partir diso, nos xa denunciamos que non tiña sentido celebrar ese pleno, tendo en conta que existía un procedimento judicial. Nos denunciamos que o expediente non estaba completo, que é un expediente cheo de irregularidades, e a partir de agora, pois ábrese un novo proceso, probablemente longo. Obviamente, non é razoable que o goberno convoque unha mesa de contratación dun procedimento do 2011 no 2017 sin avanzar, sin aportar ningún informe do proceso e da justificación de por que no 2017 convócase unha mesa de contratación do 2011, os que estamos no 2017 non somos os que estábamos, non somos os que estaban no 2011, e polo tanto ábrese un período longo de incertidume, donde tamén temos que estar atentos a saber que vai facer o Concello respecto do mantemento do servizo. Nós creemos que é discutible que este servizo sexa imprescindible para o correcto funcionamento da cidade e, polo tanto, creemos que non é justificable que o Concello siga prorrogando de xeito alegal o contrato existente con Sete Aparqui e, polo tanto, pois o alcalde ten un problema, pero o que está claro é que este é un problema que o alcalde coñecía no ano 2015 e o estilo do señor Noriega, o 2015, tivo coñecemento de algo, non fixo nada, deixou pasar o tempo, agora o problema é do PP, do goberno do señor Bugallo, o problema é da xudicatura, o problema é de todo o mundo, excepto do señor Noriega. Pero a realidade é que o señor Noriega tiña un recurso no 2015, tivo que tomar unha decisión, decidiu non tomar ninguna decisión, colleu o camiño da falsa remunicipalización e agora non teño ninguna dúbida, a culpa será do PP, do goberno bipartito do 2011 ou da xudicatura. Pero el tentará trasladar aos cidadáns que non é culpa do señor Noriega e que é culpa das resistencias aos procesos remunicipalizadores das mareas. Pois non, a culpa única e exclusivamente da situación que temos neste expediente é do señor Noriega, que é o responsable de que o expediente este nesta situación absolutamente caótica nestes momentos. Bueno, falaba vostede dese pleno onde se levou esa memoria, unha aprobación inicial desa memoria para que continuara o proceso de municipalización. Hai que dicir que vostedes foron os únicos que nese momento votaron en contra, non? O PP. Que quede claro que nos votamos en contra, advertimos de todo o que está acontecendo. O BNG votou a favor, por tanto é sorprendente esa equidistancia milimétrica do BNG, que é prácticamente un socio de goberno do señor Noriega, e logo despois esa equidistancia absolutamente injustificada do señor Reyes, que, bueno, no, está claro que agoramente é un elemento irrelevante na corporación local, o que acredita claramente que a única oposición real, clara e contundente e en beneficio dos intereses da cidade de Santiago de Compostela é a que representamos nós o Partido Popular. Pois, para rematar, falaba vostede de que o goberno, no fondo, o seu parecer, estaría contento con esta resolución. De momento non se pode levar adiante esa municipalización, pero sí era unha das súas premisas ou das súas ideas estrela no seu programa electoral. Recordamos que dan 2 anos de legislatura,
non sei finalmente se se vai poder levar a cabo. A raíz disto, vostedes pedían un pleno extraordinario para ver que vai pasar nestes 2 anos que quedan de goberno de Compostela Aberta e cunhas ideas que propoñen por parte do Grupo Popular xa hai data, non? Xa se pode... E non sei que esperan dese pleno. O pleno será o día 6 ás 5, a verdade é que, bueno, nos agardamos pouco deste goberno, puesto que os 2 anos reflicten unha paralización total da cidade, pero o que nos imos facer nese pleno é trasladar propostas positivas, necesarias, imprescindibles para a cidade, que creemos que son realistas, e tentaremos que o goberno asuma compromisos claros, reais e con datas concretas para levar a cabo esas actuacións necesarias e imprescindibles, posto que nos creemos que Santiago de Compostela non pode perder 4 anos. Perdeu 2, pero non pode perder 4. Bueno, pois xa veremos que pasa nese pleno. Por hoxe non temos máis tempo. Como sempre, Agustín, agradecerlle que estivera con nos aquí no Preguntoiro. Moitas grazas. E a vostedes tamén agradecerlles a súa atención. Volvemos mañá con máis entrevistas.